Aquí seguimos en Hoy por Hoy Vigo, estamos na tele, no plató de Televigo, e temos as nosas convidadas que levan un mes traballando arreo, bueno, agora van continuar, a partir do 9 en Pontevedra, que arrinca a súa xira, pois terán tempo tamén de defender este traballo tertulia que está aí a piques de sair, que está a poucas horas, están aquí con nós, e como di Saíra Fresca, hai ese verso que di pon a radio a ver que di, pois neste caso poñede a radio a ver que din fillas de Casandra. Hola Sara, hola María, que tal, moi boas? Moi ben, que alegría, ademais que parafraseé Saíra Fresca, Sí. Claro, hai que poñer a radio a ver que Home, din claro, estas sempre, dúas sempre. mozas que tan creativas e que somos están en moito. capela, non? Somos moito de radio, a verdade. Ah, ben, Así que ben. Así que emocionadas de estar aquí en casa, en Vigo, increíble. Claro, claro. Bueno, como son estas horas previas? É que non, eu non dou crédito realmente, tampouco, porque es como, claro, xa leva feito e desexando que saia, pero es que es pasado mañá, o sea, é como xa. sí. Pero incluso que perdíades a conta, non? Agora estamos, pero cando xa? Porque é que levades moito tempo agarrando este intre, non? Eu sentimentalmente sinto que sacamos o disco hai 4 meses. Agora, que ven como por fin ir a compartilo coa xente e ver nas súas caras como esa enerxía renovada de escoitar o disco por primeira vez. Claro, claro, claro. Houbo avances, eso sí, para Eso sí, que es a claro. xente... Houbo preescoitas nas exposicións e demais, por eso sentimos como que foi xa un segredo a voces, pero que agora sí que sí, xa vai a ser para todas, increíble. Como foron as expos? Moi emocionantes, a verdade é que sempre é o momento de compartir co público por primeira vez unha canción, había moito que non sentíamos iso. Claro. De a primeira vez que algo sale, escoitar como o público canta. Eso é arrepiante, a verdade. Parabén. Parabén, claro, no, eso ten que ser unha pasada este mes de tolas, non? Sí. O sea, todas Sen parar. xa viñamos de antes, Bueno, e claro, entonces eso ahora estaba é de como, serie, ¿no? Claro, Claro. eso vai de serie, ahora é a tolemia de, sí, de estar como dun lado para outro, de teletransportarse, realmente practicar o teletransporte é increíble, e ademais, pois, isto tivemos que facelo con 12 cadeiras que viñan con nós, É o sea, verdade. que é unha viaxe, e agora xa coas cancións. Sí, pero bueno, é un traballo tamén onde hai moito voso, moita paixón, moito traballo, tamén colaborando na produción. Isto é un paso adiante, unha aposta moi forte de Fillas de Casandra. Contádenos un pouco ese proceso tamén para chegar a tertulia, que agora falaremos tamén do disco. Claro, que queríamos que Tertulia non fora únicamente, xa dicimos, o nome do disco, sino unha práctica tamén durante o proceso de creación. Entón, que mellor que contar con 3 produtores diferentes, que son pois os nosos amigos xa de Santa Marta, Sí. onde os debates no estudo, vamos, xurdían. As risas e os debates creo que foi o que máis nos acompañou durante este proceso. Pero sí, penso que, o sea, que aprendimos a delegar moitas partes, pero dentro de poder delegar non significa non seguir atenta. Claro. Entonces, como que formamos parte e é preciosísimo tanto na imaxe como no deseño, como en todas as cousas que, bueno, que xa se irán vendo tamén, pero sí, e realmente focalizadas agora no directo tamén. Claro, o directo sempre... Sempre é o noso Eso sí punto que, forte. eso sí que estamos nós e hai que Eso é facelo. innegociable o Sí. directo, porque tamén é un selo voso de identidade, claro. Total, é que nos nacimos no directo, logo chegaron as grabacións, entón sempre que volvemos ao directo é unha nova posibilidade para explorar pois todas as inquietudes que fomos acumulando durante 5 anos de carreira, imagínate, pois agora xa... Claro. Total. Sodes de experimentar moito. Somos. Isto nótase nas vosas cancións, en este disco Tertulia tamén. Haberá moito desa capacidade creativa e de experimentar que tedes as dúas. Sí, ou sexa, ademais é que unha vez feito o primeiro disco e tamén pois co inesperado, bueno, e a vez tan esperado que foi a dimensión que tomou e todo o coñecidas que agora máis ou menos, no, resultamos dentro Sodes. dentro desta escena, pois era moi difícil asentarse neste segundo disco e dicir, e agora que? Ou con Claro. todas esas expectativas e demais, entonces decidimos que a mellor solución ante isto era facer o que nos dera gana, fora o final que fora. Como se volvéramos ao punto Como cero, si- pero claro. con toda a experiencia gañada. Sí, entonces, pues bueno, creo que non deixamos de arriscar porque non tería ningún sentido o noso traballo, vaya. O sea, hai que arriscar, hai vanguarda, pero hai moito de reflexión, hai moito tamén, pois, non sei, en Saíra Fresca, que te vai levando por esa viaxe tamén por mulleres extraordinarias. Hai moito tamén de feminismo, dende Tamara Lémpica, Maruja Claro. Mayo,
Gloria Fuertes, que están moi presentes tamén noutras cancións. Bueno, ¿no? que ven que aplicaras o termo de vanguarda, porque para nós, o sea, realmente creo É que que é verdade, que hai moitas cousas que sí que son influencias e cousas que facemos, pero nos gustaría facer algo que aínda non escoitáramos nós. Entonces podemos ter referentes, pero sí que neste disco tomamos eses referentes que quizáis non están na música, sino no pictórico, na performance, para precisamente influirnos en cousas e crear na música outro Pero espazo moitas distinto. veces vanguarda é arriscar moito. Claro, claro. O mellor hai moitas voces que nesas xuntanzas, en esas reunións, pero home, María, Sara, por que non tirades por aquí, mellor, Xa, tal, facer un disco un pouco máis como continuista, exacto, ou pero máis agardado. vexo moi claro, eu creo que ten que ser así, as pintoras, as grandes mulleres da... Sí, tamén no noso proxecto hai moito traballo de memoria, neste caso, pois unha memoria artística que non é que estas mulleres, pois Tamara, Maruja, precisen dunha voz porque xa tiñan unha propia e Sí. ademais rompedora, pero bueno, sempre está ben traelas de novo ao panorama por si Estar de alguén as tertulia esquece, con ¿no? elas, eso é Claro, increíble. claro, Aínda é sen estar verdade. presentes, sí, sí. Sí, sí. E despois, por exemplo, temas como Insolación, que son moi reflexivos, que eu creo que tamén invitan á reflexión dos vosos fans e das vosas fans, e que iso creo que tamén moi interesante que se pode reflexionar a través da música. Tamén. Total. Bueno, Ademais, no, iba a decir que Insolación, a mí unha cousa que me gusta moitísimo deste tema é que ten como dous retrousos. Un que é cantado, pero hai outro que é o motivo Sí. fundamental que é instrumental. Que era unha cousa que tamén nos apetecía moito a nós, que somos como un grupo moi de palabra, pero que nesta tertulia hai moitas maneiras de decir, entón colocar ese motivo central que se te queda aquí metido era tamén unha maneira de abrir un pouso pois, a reflexión. E a dicir que a frase esta, que tan resonada, espero que sexa tamén, que es como mellor sentir dor, sentir raiva, a non sentir nada, Sí. era un símil de, bueno, de dicir que es que non hai que ser tibias. O sea, si hai que dicir as cousas claras e non ter vergoña, nin reparo nos Hai que tempos que corren, posicionarse aquí hai que tamén, que eso está moi posicionarse. claro. E non vivir Efectivamente. anestesiadas tamén, que é mellor sentir esa raiva a vivir alleo a todo o que Claro. está acontecendo no mundo. Que tamén é posicionarse. Sí, tamén. É que hai que, moitas veces, hai dúas posturas claras, ou posicionarse ou non. Ou non. Estades cómodas vos en posicionarvos, non? E que creemos que non pode ser de outro xeixo, por eso decía que non posicionarse tamén é posicionarse. Entonces fala moito da xente que non quere arriscarse, mira, fala igual, o sea, quere decir, non... Sí, hai que dicilo claro. Hai moito na nosa vida, no noso día a día, no cotiá, hai moito bla, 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 bla. Eso está claro. Entón, cando falades que falar e escoitar é un xesto político, un xesto de activarse. Eso moitas veces non nos damos de conta, pero é así. É que vivimos nun tempo sempre, bueno, agora o reflexionamos, que de hiperconectividade, estamos todo o tempo escribíndonos, todo o tempo vertendo as nosas opinións en internet, pero o certo é que falamos moito, pero non nos entendemos. Entón, un pouco o que nos reivindicamos é que quizáis véndonos cara a cara podemos activar tamén a empatía, de abrir as portas da casa, deixar entrar eses discursos que ao final as cámaras de eco son negativas en calquera campo, Sí. porque nos distancian todavía máis. E a verdade é que vivimos nun mundo onde hai opinións moi diversas, algunhas, baixo o noso punto de vista, pues, intolerables, porque xa Sí. sobrepasan as liberdades límites, sí, sí. do resto de personas, pero é importante escoitarse, porque senón non podemos construir conxuntamente. E sobre todo nun momento de tanto consumismo e tanta velocidade É verdade. e productividade, sentarse a falar sin ter outra cousa que facer, pois precisamente é moi político, non? Deterse solo a conversar Claro. é o xesto. Pero ás veces é que non teño tempo, que non tal, mellor xa por WhatsApp fala, Claro. eso de sentarse, falar, eso de sair a fresca a falar, Total, non? sí, De sí. tomar o aire, de pararnos, ás veces non nos damos de conta e pasa todo isto moi rápido. Total. E que suponse que o WhatsApp e o móvil e todo isto foi unha rede para poder comunicarnos máis facilmente e realmente é o contrario, absoluta, o sea, Claro. non... Sí. A mí chamou má atención cando foi a pandemia, xente que coñeceu os seus veciños cando saían ás 8 Claro. ás fiestras a aplaudir os sanitarios. É que Porque non iso- coñecía, mira, este non Claro, claro. cruzase coa xente no, E forman, o sea, no e edificio comezan dunha comunidade que tamén Claro, falades de claro. comunidade no Eso, disco, non? E es que comezan, a partir de aí comezan a formar parte da túa vida, quer decir, te pasa algo e xa saben que non eres el del quinto B, Claro. que eres María e que se tes un problema, pois o que sexa, ou podes advertir aos veciños do que che pasa e saludar polas rúas, hai tanta xente no mundo, o sea, sí. Hai colaboracións neste disco. A Non ver, podía ser de outro increíble. xeito, claro, claro, xa, xa me ben. había que Bueno, a convidar vosa xente. capacidade de convicción é moi É porque importante. tivemos que frear, que se Bueno, pois eso é bo. Sí, Eso é sí, bo sí. síntoma. Sí, sí. Algo faredes tan ben para que
esas chamadas ás diferentes portas, non? Accederan para estar con... Fueron moi distintas, ademais, con Fillas de relaciones Casandra. moi distintas, non? Sí. Sí, porque Abraham Cupeiro casi que a chamada foi del. O sea, quero dicir, Pero nos non vos estábamos chamou facendo co niso. Carnix, non? Pues mira. Prácticamente. Ah, o que sea, me foi, dis? teño un instrumento para vos que creo que vai a quedar increíble coas vosas voces, un aulós de dúas con unha armonía de dúas voces, e foi como, Sí. ostras, xusto tiñamos unha canción a medias, pois mira, que te parece? E dende entón foi unha nova amizade preciosísima. Que bo. Sí, sí, é que con cada unha foi un mundo, porque con Pipiolas tamén cadramos Non as precisamente coñecíamos. a través de redes sociais, que iso sí que foi como un pouco en contra do noso propio discurso, bueno, non pasa nada, están para conectar tamén. Claro. Si se usan ben, están para Ben, conectar. ben. Entón, bueno, e de aí tamén foron xurdindo como amizades, que iso sempre é bonito das colaboracións, que ir quedando con personas que se alegran do que che pasa, que ti te alegras e que vos vades acompañando no que camiño. están en diferentes puntos, porque con Setac xa a amizade viña de antes e Claro. con Ede no directo, pero quedaba pendente gravar algo aí, esa espinita, o sea que foi desenvolver todas. Sí, o sea que, bueno, pues capacidad de convicción tamén tedes, o sea, capacidad Sí. creativa, de convicción, de interpretar os directos. Xa están aí a volta da esquina, 9 de maio, arranca É que todo, claro, a xira. agora que xa xa temos fixemos nome os para a ensaios, xira ou non? Sí, bueno, temos Tertulia nome- World Tour ou como é? A ver. No, esa é a gran tertulia, Claro, o o 9 de maio maio, é a gran tertulia. tertulia, A verdade. partir de Claro, aí, de tertulia. pero que ademais vimos xusto de ter como a semana de residencia de ensaio xa a tope, entón agora Xa podes xa ver a temos unha imaxe escenografía mental increíble, real claro. do que vai ser e Xa dicimos, sabemos o que vai a E pasar. como esa semana? Pois mira, esa semana foi frenética de que son 7 días Sí. no que un día ven o coreógrafo Dani Rodríguez, outro día as escenógrafas das 2:00 para todas as cousas, se xuntan de luces, Manu con Greta de producción, o sea, de repente dices, increíble E que por compartir fin- con toda esta sí, sí. xente, sabes? E poder xuntar a todo nun sitio desvirtualizando tamén por fin, pasada. porque ao final ás veces traballas en diferido, que si chamadas, que si non sei que, e ali estábamos todas como poñendo durante unha semana todo a funcionar, por Vendo fin. que era realidade, o sea, Entón xa visualizades. claro, claro. Pontevedra xa Sí, estaba ahora aí, xa se non? sabe o que vai a pasar e xa Claro. antes dicíamos que iba a ser increíble, ahora Pero agora- aseguramos que Ben, vai ben, ser bueno, pues ese é o titular, ese é o titular. Claro, E ademais claro. veñen todas as amigas, as que están aí xa públicas son pois Ede, Pipiolas e Santa Marta, pero as amigas van a vir todas, así que ese día é moi importante para nós. Pasan os días, pero non chega o que, porque antes falabades, estábamos falando o 9 de maio, tal, Sí. que supoño que con moitas ganas, non, de que chegue esa E que agora esa xa data. estamos como coa emoción no corpo, o que decíamos, é como unha incógnita ata que por fin o pos materialmente, porque todo está como no aire aparentemente, pero cando te pos a ensaiar, escoitas as cancións, ves a emoción que xeran as persoas que tamén pois, se pasaron polos ensaios da nosa equipa, e dis, isto ten sentido, claro, que por isto cantamos, por iso facemos o que facemos. Bueno, no Portamérica tamén. Claro. Eso se está anunciado tamén. eso. que- Tamén era un check vital, hai uns checks que xa se van sabendo e que é increíble, o sea, tamén preto da nosa casa, moi ben. Claro. Bueno, tamén eso amosa un traballo, unha forma de entender a música de Fillas de Casandra que tamén xa se ve como non xa como normal, senón como algo guau, e que van a estar Fillas de Casandra no Portamérica, que foi un dos últimos anuncios así. Sí. Isto xa son palabras maiores, non sei como vedes de dentro, María Sara, como vedes. E que durante estes 3 anos, como que cada ano fixemos unha lista de desexos, non? Entonces, como que, bueno, Manuel tamén, de Tremendo Audiovisual, que é a nosa Sí. oficina, encargouse de intentar pouco a pouco ir facendo e nos éramos moi conscientes das cousas que tiñamos que ir agardando pouco a pouco. E o de ano- porcentaxe como imos? No, o sea, o ano pasado foi Sí? mega check de Guau, absolutamente todo e este ben. ano, pois, o Portamérica que quedaba nesa lista deste ano, pois foi check e hai outras cousas que tamén. Tamén haberá checks. Tamén Haberá haberá moitos. moitos. Bueno, claro. Sí, sí. Pontevedra, pero moita xente dirá, xogarán na casa. María Sara, xogarán Nos na sempre casa. desexamos xogar Un na partidiño casa. en casa haberá que xogar. Sempre, non? Sí, o sea, esta presentación Que ben. obviamente é única, pero creo que nestes 2 anos que nos esperan de tertulia non podemos non pasar por aquí. Son moito tempo para estar de tertulia, hai que estar de Moito, tertulia, hai que moito. falar moito. Digo. Dicías antes, Sara, claro, é que despois do primeiro, que ademais foi un éxito, a responsabilidade do segundo. Despois do éxito de tertulia, preparadevos, preparadevos. Veremos.
Preparadevos, moi ben. Sara, María, para esa Estamos responsabilidade preparados. aínda maior, non? A Sara do futuro e a María do futuro estarán preparadas. Sí, Así pero que agora, me acaba de dar esta impresión que dixeras isto, porque claro, unha vez pasado tertulia, madre mía, o sea, increíble, e oxalá sexa igual de bon que veo ata agora. Seguro que estades xa argallando, dando voltas Hai que frear a cabeza moitos porque non temas, para, non? non non sei para. se onte pola noite estaba María ás 12 da noite enviándome Que me "E se dis? facemos unha... Pero en serio xa? É que chegan as cousas e non as podes, entonces as acumulamos ata que despois pasen de novo. Pero se bo. Sí, moi bo, moi Cando bo. un ten esa ilusión para seguir creando, bueno, esa ilusión a transmitides, que iso tamén é moi bo. Estades na conta atrás, o xoves, non? Ás 12 da noite, Xoves é ás 12, dicir, o venres, o xoves, venres, aí estaremos. arranca a tertulia. É unha viaxe, o É unha disco. viaxe, sí. Fua, É unha viaxe. unha O viaxe. mesmo que as tertulias. Pero claro, hai que disfrutalo. Nada, poñeremos a radio a ver que din A ver. e a ver como soan tamén para escoitarvos e escoitar Fillas de Casandra. Cien. Moitísimas grazas ás dúas por estar aquí con A nós. vos, grazas por darnos o espazo sempre. Moito éxito, moitos éxitos para a tertulia e para vos. Grazas Moitas por estar aquí con grazas. nós. Sara Faro, María Soa, que estiveron aquí con nós, Fillas de Casandra. Os xoves comeza tertulia, a gran tertulia, o 9 de maio, en Pontevedra, a posibilidade de ver esa estrea da xira de Fillas de Casandra. Despedimos aquí na tele, de seguida voltamos na radio, que temos que subirnos a nosa universidade, a Universidade de Vigo, para falar cunha científica, cunha investigadora, ela é doctora en química, ademais de todo o tempo que ten para estudar, traballar en proxectos internacionais de hidróxeno verde, saca tempo para falar cos máis pequenos e, sobre todo, coas máis pequenas, para crear vocacións científicas, que isto é moi importante, tal e como está o patio. Un alto e de seguida voltamos.